En nada imos escoitar a Jay e a Lucía que están aí nerviosos, pero antes temos que saber que dúo cantará a vindeira semana. E para iso está o noso duómetro que o ten que accionar César Romero. César, por favor, ven aquí a pulsar esta máquina que temos nova na Liga dos Cantantes, eh? Unha máquina... Unha máquina... Vamos. A verdad que é bonita, eh? É bonita, bonita, Ahora, diferente. O dos dúos, ves que ao final é complicado eso dos dúos, É complicado, por eso este ano apostamos por meter os dúos, porque ao final é unha ferramenta de traballo maravillosa e un reto tamén. É moi importante. Un reto para os concursantes. Sí. Bueno, a ver a quen lle toca esta semana. A quen lle toca? O que pasa é que quero ensayar o cántico, porque Veña. outro día saliu un pouco raro. Pois veña, ensaya. Como Sigue é? a ruleta. Forte, forte. E os corazóns Bueno, a tempo van as palmas, pero Ben. ahora vámoslo facer ben, por favor. Veña. Mans arriba. Mans arriba. Aí, Damos moi os ben. pés, damos os pés. Activamos o duómetro. Sigue a ruleta girando. E os... Aí ustedes. Lucía e Carlos. Mira, mira. Guau, chaval. Mola, mola. Carlos e Lucía. Non é por nada, pero no momento que saiu eso na pantalla, o sorriso que se debuxou a Lucía, ollo, Lucía, estás contenta co compañeiro? Contentísima, pero mucho además, muchísimo. Tenía muchas ganas. Ah, vale. Carlos. Tamén contentísimo, tanto como artista como a persona, e lo grande que es, te admiro e te quiero, amiga, de verdad. Joder, y yo a ti. Ai. Pero vamos a ver. Pero xa se coñecían ou acaban? Un momento. Pero, Carlos, pero canto... Un momento. Canto Coñecíados? tempo hai que vos coñecedes vos os dous? Bueno, a ver, os coñecíamos de Insta, pero bueno, outro día... Ah, de Instagram. A ver, porque todos os cantantes, non hai, Sí. nin falamos nin nada, simplemente falastes, un artista outro nunca. te gusta, pois ao final tedes nas redes sociales. Un like. Sí, os Para likes, collerle a mí cariño, dos likes, eso non me só gusta bastou nada, un detalle que ela tivo outro día comigo, que esta me demostrou a calidade humana e de persona que ten. Por eso digo xa que te quero. Nada máis. Y yo a ti también. Pois Y yo a ti a mí también, gusta Carlos. unha cousa, María. No, e ahora ti non me podes decir o que van cantar. Sí. Ay, sí. Espera, que vamos a decir o que van cantar. Cal foi a túa palabra última que dixeche? Podela repetir? Que a quería, dixo. Te Pero quiero. como queres que la repita? Dice, a canción que van a cantar o próximo día, María, é Te quiero, vida mía, te quiero noche y día, no he querido nunca así. Carlos, muy bien, disfruta. Está todo fiao, sin querer. Cuidado, nos... ¿What? Non facemos nada, nos simplemente fluimos. Fluimos. Gracias, César. A vos. Moitas gracias.